Mesa de acumulación redonda usada na parte frontal da liña de envasado. Estrutura sinxela, fácil de operar e usar. O recheo de pesaxe con equipos de recheo de tipo lineal adopta un motor de elevación de desaceleración, un sistema de control automático de alimentación. Selado automático de latas. 4 rolos de costura complétanse ao mesmo tempo para garantir un alto rendemento de selado. Aplicable a latas de lata, latas de aluminio, latas de plástico e latas de papel. A máquina de tapado a proba de nenos totalmente automática pode colocar moitas tapas na ranura da tapa e cunha máquina de tapa de prensa de alta velocidade. A etiquetadora sensible á presión pro corpo da lata adopta o principio do mecanismo de leva para garantir a tensión constante da etiqueta, mellorando moito a precisión e estabilidade da etiquetaxe. A etiquetadora sensible á presión para unha ampla gama de aplicacións na parte superior, pode satisfacer a etiquetaxe de ancho do produto e a película autoadhesiva cun ancho de produto de 30 mm 350 mm.